Ola, eu son Moraes Castro, de terceiro de ESO, e hoxe veño a falar sobre un libro titulado Iridium. O autor deste libro é Francisco Castro Veloso, que naceu en Vigo o 27 de outubro de 1966. Este libro trata sobre unha rapaza chamada Iris que un día tivo un accidente e estuvo en coma durante bastante tempo e cando despertou tiña oca e ela tiña problemas para andar e para ler e por iso non cursaba o curso que tiña que facer, que era primeiro de ESO, e estaba nun centro, aunque ela decía que lle gustaba máis o centro que a escola. Iris cuidaba o seu pai, que a quería moito e a cuidaba moitísimo, e, bueno, tiña aí un noivo, que se chamaba Chechu, que é así algo, bueno, algo atravesado, pero, bueno, non vos podo contar o que pasa, porque senón, nada. Tamén ten unha amiga que se chama Ruth, que é moi boa, aunque, bueno, hai algo que bueno, xa veredes. A min este libro gustoume moito. Para ler, ningún problema. Non houbo que mirar nada no dicionario, ni nada. Eu recomendo moito. Lese fácil, non se tarda moito, é entretido, e nada. E animo-vos a todos. O sea, non ten ningún tipo así de cousa rara, ni nada. Podría ser perfectamente real. Así que veña, un saúdo. E Lidio, porfa.